Estes días, nas homenaxes a Rosalía de Castro, apareceu como protagonista un prato moi especial, o caldo de gloria. Rosalía incluíuno no seu poema Miña casiña meu lar, facendo da súa receita un legado inmortal co que calar a fame, o frío e mesmo as penas da alma. Fun chegando á miña casa toda rendida de andar, non tiña nela farangulla con que poidera cear. Era un día chuvioso que describe Rosalía no seu poema que relata o desánimo con que chegou á casa, chea de fame e de frío. Con un pouco de un tobello que o ben soupen aforrar e ca fariniña munda xa tiña pra cear. Os ingredientes do caldo de glorias, como dicía Rosalía, era a base que tiña ela cando chegou á casa. Entón, pataca, fabas, grelos, repolo e o unto, o bolo de fariña que era o que tiña ela. Nós non o botamos sempre, porque tamén é o tema deste docería, cos que se botamos o bolo de fariña xa non poden comer o caldo. Botamos as fabas e o unto para darlle un pouco de sabor e cando xa está medio cocido eso, xa añadimos o grelo, o repolo e a patata ao final. Sobre 45 minutos, pero que non tampouco este moito tempo para que non colla moita sal, que é importante. Fixen un caldo de grolla que me sopo que lamar, fixen un bolo de pote que era cousa de envidiar. Se fai moito frío son os días, sabe a gloria, sí, e se son os días do carnavales, pois máis todavía.